Ananórese. Di el: magoábame pensar no tempo ido, quero dicir, no tempo restado ás 8 horas que debía durar a nosa viaxe. Pero non me aledaba sentirme aínda tan preto do punto de partida nin seguir no coche con aquela muller. Ideas contradictorias amontonábanse tras dos meus ollos e loitaban por saír. Mais eran ideas da mesma forza, enleábanse como as moscas e mataban a voz. Paréceme moi potente o magoábame pensar no tempo ido. Como aquí María Vitoria Moreno fala do tempo, este pasado, o tempo que te separa de cando saíches, e fala do tempo presente, sí, do actual, con esas contradiccións, non? Di: comecei a marearme e barreuseme o mundo. Atopeime aboiando nun zumbido mesto e non podía abrir os ollos. Non imos polo espacio, dicía eu para min, imos polo tempo. Deixámolo pasado atrás, corremos polo presente e dirixímonos ao futuro. Dun medo a outro medo. Imos dun medo a outro medo caneando pola incertidume, o tempo fondo. E gústame como di: non imos polo espazo, no coche, sí, dicía el para sí. Imos polo tempo. Ananórese tamén, pois lino de rapaza, non? Mais a madurez, ao resto de lecturas, danme novas formas, non, de conectarme, por exemplo, con María Vitoria, cando ela crea unha ficción. E aquí en Ananórese tamén o di, non? Dillo ela ao rapaz: cando ti vaias tendo experiencias, poderás escribir libros e crear personaxes e que o que lles pase sexa certo, non? Ela tamén llo explica aquí a el. Daquela eu, ca miña madurez, tamén podo ler isto, non? E ler máis a louca cando era unha rapaza, como María Vitoria,